Cando facemos unha busca en Google, a maior parte das veces os resultados aparecen únicamente en castelán ou maioritariamente en castelán. Isto acontece pola configuración que ten Google do noso idioma. Hoxe facemos unha pregunta ao Goberno galego en relación con isto. Acabo de buscar en Google Parlamento Galego, que ao final a busca é a forma de entrar nas páxinas web que temos a maior parte das persoas. E ao facer esta busca aparece en primeiro lugar a páxina en castelán. Isto, a consecuencia que ten é que a maior parte das persoas vai seguir navegando en castelán e isto claramente supón un retroceso para a situación do noso idioma nas novas tecnoloxías. Outro exemplo, se buscamos empresas de publicidade en Santiago de Compostela, o buscador entende que é un erro, que eu en realidade estou a buscar empresas publicidade Santiago de Compostela, aínda que eu teño o navegador configurado en galego. O que lle imos preguntar ao Goberno galego é o que están a facer e o que teñen previsto facer para potenciar, promover, facilitar a presenza da lingua galega nas novas tecnoloxías, non só nos buscadores, máis especificamente, porque ten moita importancia a nosa pegada digital no noso día a día e creemos que é imprescindível que o Goberno galego se dirixa á empresa, máis tamén que corrixan as webs institucionais para que apareza o galego sempre en primeiro lugar, porque ese é o deber dun goberno que de verdade defenda a lingua galega.